Imos adentrarnos hoxe nunha parte do universo microbiano, o mundo das bacterias. Prácticamente, calquera contorno do planeta alberga poboacións bacterianas extraordinariamente diversas e complexas. Por exemplo, un pequeno vaso de tan só 100 ml, cheo coa auga dun estanque, pode conter no seu interior todo un universo de seres numerosísimos, diversos e microscópicos. Da mesma maneira, esta morea de terra de uns 100 gramos pode conter ata 10.000 millóns de células bacterianas. Nos mesmos, no noso corpo, albergamos unha cantidad de bacterias impresionante. O corpo dunha persoa adulta contén 40 billóns de bacterias, é dicir, 40 millóns de millóns de bacterias. Impresionante, non? E máis aínda se consideramos que un corpo humano contén 30 billóns de células humanas, é dicir, temos 10 billóns de bacterias máis que células temos no noso corpo. E onde se atopan? Pois recubrindo as nosas mucosas e outros epitelios, pero sobre todo no intestino grosso. Un gramo de feces humanas contén 100 millóns de bacterias e máis de 500 especies diferentes. Como se pode entender, para estudar as bacterias necesitamos cultivalas separadamente, pero as bacterias son tan pequenas que non as podemos ver se non utilizamos un microscopio, e manipularlas de xeito individual é prácticamente imposible. O que podemos facer é facilitar que se multipliquen, formando un amoreamento que podamos ver a simple vista. Este amoreamento podemoslo facer no laboratorio utilizando un medio de cultivo sólido como o que temos nesta placa Petri. A súa textura é similar a dun flan ou unha xelatina. E a súa composición é un caldo nutritivo, similar a unha sopa de carne. De feito, arrecende a isto. Depositando unha bacteria na superficie desta placa de Petri de medio sólido, podemos conseguir que unha única bacteria, de pouco máis dunha micra cúbica, se divida por fisión binaria e de xeito exponencial, supoñendo que unha bacteria é capaz de dividirse cada 15 ou 20 minutos, as máis rápidas, a partir dunha célula temos dúas, dúas dan 4, 4 dan lugar a 8, 8 dan 6, 32, 64, 128 e así sucesivamente. Desta maneira, ao cabo dunhas poucas horas, obtemos un amoreamento de células visible a simple vista e isto é o que denominamos colonia. Temos a certeza de que todas as células dunha mesma colonia proceden desa primeira célula orixinal e isto é un concepto moi importante porque é o que nos vai permitir obter cultivos puros das bacterias. Cada especie bacteriana produce un tipo de colonia característica, con cores e formas diferentes que axudan a identificar cada bacteria. Como as mostras naturais teñen tantísimas bacterias, o noso reto é separalas dabondo cando as depositamos na superficie do medio de cultivo para que formen colonias separadas e diferenciadas. Se nos limitásemos a engadir unha mostra desta auga no medio de cultivo, logo de 24 horas de incubación, teríamos un crecemento bacteriano de tal magnitude que nos impediría diferenciar unhas especies de outras, con colonias que crecerían demasiado xuntas. Pois ben, a metodoloxía que nos permite obter colonias illadas das bacterias utilizando unha placa de Petri é o que imos aprender hoxe. Para aprender a técnica de illamento, imos utilizar o seguinte material de partida. Por unha parte, empregaremos un cultivo bacteriano mesto e denso no cal é probable que coexistan diferentes especies de bacterias. Por outra parte, precisamos unha placa de Petri, un queimador, neste caso de gas, que nos vai permitir traballar de arredor dunha atmósfera estéril para non contaminar a mostra, e por último precisaremos dunha asa de semente, este utensilio metálico que ten un bico circular no seu extremo e que vai servir de utensilio transportador das bacterias entre o tubo e a placa. Pois ben, para comezar é imprescindible esterilizar a asa, o bico da asa. Pensemos que a asa estaba aí no laboratorio, pero estaba en contacto cos microorganismos do aire e co pó, e polo tanto, por definición, podería estar contaminada. Como podemos observar, en cuestión de segundos, o bico da asa vólvese rubio. Isto significa que xa está estéril, e obvio que ningunha forma de vida pode aturar a incandescencia no metal. A continuación, e traballando sempre nas proximidades da lapa do queimador, para estar en condicións estériles, abrimos o tubo coa mostra, podemos flameálo para garantir sempre a esterilidade, e unha vez que o bico da asa está frío, se non o estivese, podémolo arrefriar uns segundiños tocando a parte interna do vidrio. Repito, unha vez que o bico da asa está frío, é cando podemos introducilo dentro do noso cultivo bacteriano. Con tan só mergullalo no líquido uns segundos, milleiros de bacterias van quedar adheridos ao bico da asa.
E agora, cando collemos a placa de Petri, que recordemos que sempre por sistema están colocadas cara abaixo, e podemos facer unha especie de zigzag, co fin de estender ou esparexer as células na superficie dela. Pero ollo, porque se facemos un único zigzag, comezando desde o principio da placa ata o final, así, de arriba abaixo, se facemos exclusivamente este tipo de zigzag, o outro día, logo dunha incubación de aproximadamente 24 horas, atoparémonos cun resultado tal que este, no que, como podedes ver, hai un crecemento bacteriano continuo, no que é prácticamente imposible diferenciar distintos tipos de colonias. Isto, obviamente, non é o resultado final que estamos buscando. O resultado final que queremos, realmente, sería algo como isto, no que podedes ver que hai unha zona da superficie do agar que claramente contén colonias bacterianas illadas. Pois ben, o noso reto agora será, polo tanto, que temos que facer para obter un resultado final así. Pois ben, a metodoloxía axeitada para obter colonias illadas será a seguinte. Volvemos á mostra orixinal. Lembrade, o primeiro paso é sempre esterilizar o bico da asa, poñendo o rubio na lapa do queimador, a refriar a asa nas paredes interiores do tubo. Unha vez a refriada, tomamos a mostra. Teremos miles de células bacterianas adheridas ao bico da asa. E a continuación, fixadevos porque imos facer unha variante con respecto ao proceso anterior. Agora non se trata de facer un zigzag que cubra a totalidade da placa de Petri, senón que nos imos limitar a facer unha estría, por exemplo, no primeiro tercio ou primeiro cuadrante. Ben, están as células esparexidas, pero agora queimamos o bico da asa. Eliminamos todas as células que pudesen quedar aínda nel, arrefriámola, xa que temos esta placa na man, podemos arrefriála nunha esquina da propia placa. E agora, co bico da asa frío e sen células, volvemos sobre unha parte da estría anterior e arrastramos literalmente parte das células bacterianas que había aquí a unha nova estría, tal que así. Con este proceso o que estamos facendo é esparexer cada vez máis as células iniciais. Cada vez a probabilidade de que queden na superficie do agar células bacterianas independentes e illadas das demais vai ser maior. Podemos repetir este proceso unha terceira vez. Esterilizamos a asa, eliminamos as células que puidesen quedar aí adheridas, arrefriámola nun borde da placa e a continuación volvemos sobre a estría anterior tentando arrastrar unha serie de células bacterianas para unha nova estría que iniciaremos e remataremos cubrindo así a totalidade da placa. Por último, lembrade sempre que é moi importante esterilizar o bico da asa antes de depositalo na mesa de traballo, xa que do contrario poderíamos estar contribuindo a contaminacións. Logo, dunha incubación de aproximadamente 24 horas á temperatura axeitada para as especies bacterianas que estamos manexando, o resultado debería ser algo similar ao que temos aquí. Se o proceso está ben feito, mañá poderemos apreciar que hai unha zona da placa con crecemento confluente, pero a medida que imos cambiando a segunda e a terceira estría, as posibilidades de ter colonias illadas é cada vez maior.